O Concello de Barro necesita un novo centro médico. Dende o goberno local sinalan que o actual ten numerosas carencias impropias dun ambulatorio do século XXI. Estas carencias dificultan a comodidade dos profesionais e dos pacientes. É un edificio moi antigo e, como tal, pois ten moitas carencias urbanísticas, non? Ten un problema de accesibilidade, que ten unhas escaleiras moi complexas, que hoxe en día non pasarían os criterios técnicos para un edificio público, temas de ventilación, de baños e de distintos espacios onde os profesionais poden traballar con certa comodidade. Dende a vila levan anos solicitando a Xunta a creación dun novo ambulatorio. Fartos de esperar a que a Consellería se involucre, toda a Corporación Municipal aprobou en pleno ofertar os terreos dispoñibles aos Sergas para a creación do novo centro médico. Por iso decidimos no pleno facer a oferta formal xa dos terrenos que están reservados para equipamento sanitario, para que teñan en conta que nós esa parte que a temos resolta e que ahora queda de mover ficha a Consellería por empezar a poñer orzamentos para que eso sexa unha realidade, non? Os terreos postos á disposición da Consellería están próximos ao actual centro. A idea do goberno local é manter o ambulatorio no casco urbano. A superficie ofrecida ten capacidade para albergar o novo centro e todos os seus servizos. Está pensado para que haxa moita superficie aí, se fora necesario, non só para un centro de saúde, senón para outro tipo de equipamentos de carácter sociosanitario que poderan ser necesario facer aquí ou que houbera posibilidades financieras de crear, non? Entonces, por superficie non vai ser un problema, cuadriplicamos a superficie do centro actual, e a zona de equipamentos en canto a aparcamentos e demais, tamén hai certa comodidade, non? A construción do novo ambulatorio non afectará o funcionamento do centro actual. Dende o goberno local agardarán a que se solucione a crise epidemiolóxica actual para retomar o contacto coa Xunta e comezar a traballar no novo centro médico de Barro.